Continuamos en este Vigo Debate comentando todo o que dá de sí esta nova lei do aborto. Estamos no punto xusto da saúde menstrual desas baixas laborais e quedámonos por coñecer a opinión de Sara ao respecto. Bueno, eu creo que o debate é o de sempre por razóns relacionadas con machismo, non? Porque a ninguén se lle pasaría pola cabeza que unha persoa que teña, por exemplo, un dolor fortísimo, vértigos ou un dolor de barriga altísimo, porque o que pone menstruación incapacitante, non pon todas as que teñan menstruación que pidan unha baixa, que parece que é o que di a lei, non? Pon dolor incapacitante. A ninguén se lle pasa pola cabeza que unha persoa que está nunha situación de dor que non pode nin traballar, nin facer unha vida normal, teña que continuar co exercicio profesional, non? Hai que adaptalo de alguna maneira para que esa persoa pues, poida adaptar, bueno, adaptarse a eso, como decía Amada, adaptarse ás necesidades das mulleres. Non pode ser que todo este codificado en base ao masculino, non? Que non ten as mesmas necesidades. Despois tamén hai outras alternativas, como a que dicía ela, que hai algúns asuntamentos nos que fixeron pois un permiso de 8 horas, non? Pois que se pode coller en caso de que a persoa este... Sí, pero logo esas horas estas que recuperar, creo. Claro, ese é o problema, eso, había que recuperarlos e ademais ninguén as collía, así que, bueno, o debate hombre, podemos... Sí, son Girona e Castellón, son dúas cidades españolas, Iria. No, bueno, que nesese hai algúns concellos que xa teñen algún permiso e non se notou o aumento de uso dese permiso. Isto non é que de repente todas as mulleres, como ben dicía Sara, vayan a pedir vayan ao médico para que o médico lle dé a baixa, non. Isto, ademais, hai que ter en conta que moitas delas empezas a ter a regla, non? Vamos a sacar esa palabra do tabú. Empezas a tela de prácticamente nena, non? Ao longo da túa vida, é verdade que pode empezar a dar problemas e incapacitar, pero xeralmente cando ti tes unha regla dolorosa e incapacitante é algo que xa ven antes de incorporarte ao mundo laboral. Logo, é verdade que logo poden aparecer patoloxías que volvan a túa menstruación incapacitante, pero iso, insisto, ten que haber un diagnóstico médico. E desde o punto de vista da discriminación non te poden preguntar eso. Claro. Outra cosa que te pregunte, pero ti podes mentir. En todo caso, eu creo que é importante que centremos o asunto en que contra as mulleres sempre hai discriminación. Sempre vai haber quen diga, no, isto vai discriminar, no, discrimina esa mentalidade machista que pasa por enriba dos dereitos das mulleres, que ainda queda por remar. E que ademais é perigoso, porque entón podemos empezar a discriminar a todo aquel que non teña unha patoloxía visible, é dicir, teño lumbalxia. Ah, non, eso a mí pareceme moi... Claro, pareceme moi perigoso. E hai que decir algo moi interesante. Cando hai moitos anos empecé a traballar con datos estadísticos para preparar as miñas cousas, topeime con que as baixas laborais, o sea, o absentismo laboral masculino era maior ao femenino, incluídas as baixas de maternidade. Ah. ¿Eh? Sí, sí, o sea, bo, que bo dato todo o tema de que non contrato mulleres porque se van embarazar e van ter unha baixa, se desmonta absolutamente cos datos. Claro. Sí, sí. Entón, non é así. Pero ti que estás nun sindicato, eso sigue pasando, sobre todo que ao final moitos dos xefes son homes, entón, non sei se temedes unha reacción por todo isto ou credes que ao final quedará todo nos titulares e logo na práctica non será así. Na práctica, por sorte, a día de hoxe temos os plans de igualdade que van a ir un pouco, que é unha ferramenta imprescindible a día de hoxe para poder buscar ese equilibrio, non? Porque esa se está dando, esa discriminación a día de hoxe, incluso en sectores moi feminizados, como poden ser as escolas infantís, si as educadoras son mulleres, pero finalmente coordinadores, directores, xerentes, son homes, me refiro, que non é unha discriminación que ese é algo novo e que a día de hoxe o mercado laboral está igualado, non, é que xa o traemos, é unha mochila que xa traemos. E penso que os datos, estou convencida, van a demostrar que non vai afectar para nada, se entra en vigor así. Sí, sí. En todo caso, as mulleres que padecen este tipo de problemas son unha porcentaxe pequena. Evidentemente, como toda porcentaxe, non son excepcionais, pero creo que hai un percorrido aí para garantir o dereito á saúde das mulleres, que é o dereito á saúde, que non é nada máis que isto, volvemos ao mesmo de antes. Un tema onde sí parece que houve discrepancia entre os dous socios de goberno, entre Unidas Podemos e o PSOE, o tema do IVA hiperreducido, no caso dos produtos de hixiene femenina,
din que o coste oscilaría nos 30 millóns de euros e que o que iba a entrar finalmente parouse, non sabemos se pode entrar máis adiante, que o que di a ministra de Igualdade Irene Montero. E aquí tamén, claro, evidentemente, pois xa chegou o debate de todos os puntos de se hai a necesidade ou non de rebaixar creo que está no 10% actual ao 4%. Tan necesario é isto, de que sexe unha realidade? Digo, porque se hai discrepancia xa sorprende, non? Entón... Que se partimos da base de que un producto de primeira necesidade, de que é imprescindible, eu penso que aí, bueno, volvemos un pouco, o debate non hai, non é un producto que usemos se nos apetece, se queremos, se non queremos, é que é un producto de primeira necesidade, non hai opción. Non... Se é unha cousa ou outra, se é unha copa menstrual, se é unha compresa, claro. Tampón, sí. Vas ter que usar algo. Claro. Bueno, podemos volver aos paños higiénicos de antaño. Sí. Claro, isto é tremendo, non? Sí. Entonces, como é de cousa de mulleres, é a famosa tasa rosa, non? Sí. Como é un produto femenino, bueno, polo menos ahora está en un IVA reducido, houve momentos peores, o reducido do 10%. Non seremos o único país, hai varios países da nosa contorna que xa o teñen en torno a este 5 e algo, o sea que non é, en ese sentido non vamos de avanzadilla, precisamente por eso. Porque entre os produtos que teñen este IVA hiperreducido están as persoas con discapacidade que necesitan, por exemplo, unha cadeira de rodas ou obras para arranxar a súa vivenda. Quero dicir, cousas que esas persoas necesitan para vivir, para desenvolver a súa vida con normalidade. Estamos falando dun produto, bueno, pues que se podía asemellar o pan ten IVA reducido, hiperreducido. Entón, en ese sentido, como decía Iria, isto non é algo que podamos decidir usar ou non usar. E deberían ser produtos... Por certo, que do tema anterior... Sí, claro, adiante. Que respecto deso, eu quería apuntar algo interesante. De alguna forma o dixen cando as mulleres somos os outros, non? Un outro, non o suxeto central. Entón, na ciencia, fixen o comentario, non? Todos os nosos padecementos, todas as nosas necesidades teñen unha historia de relegamento no que é a investigación. Entón, probablemente, se as mulleres fóramos tan importantes como os homes a hora de definir os obxectos de investigación, as cousas que é necesario investigar, solucionar, etc., probablemente teríamos un tratamento para a dismenorrea, para reglas dolorosas, hai tempo. Quer dizer que aí tamén vai falta pensar que probablemente esta dor non importa porque esta dor aparecen as mulleres. Totalmente de acordo. E sobre o IVA, este debate se usáramos todos homes e mulleres non estaría enriba da mesa. Claro, sería, a diferencia é o que dicía mal. Sería IVA interrompido, Hai outro tema relacionado con isto do IBE que moita xente a mes de mentalidade progresista di que non está a favor de reducir o 4, pero sí, ao mellor, como medida compensatoria, a xente vulnerable ou colectivos que se dé gratis, como tamén se quere facer un pouco con esta lei, incluso en centros educativos. Non sei, Sara, como ves esta proposta ou crees que é o necesario que se baixe o 4%? A ver, a mí me parece moi importante, como comentaban as compañeiras, obviamente que se reduzcan, porque pareceme que é unha necesidade básica, igual que os medicamentos están en 4%, entón podes mercar Viagra a 4%, pero non podes mercar pues unha compresa ao 10%, ¿no? Por exemplo. Pero, sí, a educación pareceme super importante. Retomando unha cousa que decía Iria, é que na LOMLOE, na nova lei de educación, se recolleu a importancia da educación afectivo-sexual en todas as etapas. Isto, de feito, foi moi criticado, non? Para mí, a educación afectivo-sexual, que parece que iso é simplemente, non sei, prevención do embarazo, de enfermedades de transmisión sexual, dentro dunha perspectiva de coito, como bueno, o que daban nos 90 era eso, non? Que unha relación sexual era un coito, sí. non especificaban nada, nin falaban de nada. Non? Para mí, a educación afectivo-sexual debería abarcar tamén a saúde sexual, incluída, por exemplo, a menstruación, que é un tabú nas escolas tamén, que ademais moitas veces as nenas lleven a menstruación dentro do colexio, é como un drama, é unha vergonza, porque de repente está unha nena sentada no pupitre, manchouse de sangue, ten que escapar correndo ao baño, non ten nin material para xestionar esa situación, e se se normalizara, pois non sería ningún drama, non? É un proceso biolóxico normal que ten que suceder, non?
Pareceme obviamente moi positivo dar formación relacionada coa menstruación dentro do colexio, dende etapas incluso de primaria, porque hai moitas nenas que comezan a menstruación primaria. O que tamén decía ela era proporcionar como un kit, porque agora tamén hai bastante valor o tema tamén da sostenibilidade, falar pois, da copa menstrual, porque a copa menstrual realmente é un aforro a nivel tamén, pois, si estes produtos teñen uns prezos moi altos, e se se reducira o prezo da copa menstrual e se ofertara, pois, por exemplo, en supermercados, que é escasísimo, en os centros educativos, en os centros de persoas con necesidades, só unha copa menstrual sirve para un montón de anos para que unha persoa pois, poda xestionar a súa... Sí, máis ecolóxico. Claro, é máis ecolóxico. Sí, pero como diste, faría falta esa formación previa tamén de como usala, porque tengo unha copa aí, sí, mellor... claro, non, claro, obviamente, porque é unha complicación. Pode haber algunhas nenas pois, que non se sintan cómodas con, claro, con ese... E despois, o da educación afectivo-sexual será un moitísimo debate porque, bueno, algúns colectivos máis conservadores dicían que se iban a enseñar prácticas sexuales a nenos de preescolar e barbaridades, unhas barbaridades, ademais. E non ten nada que ver con eso, o sea, as persoas somos seres sexuados dende o nacemento, dende pequenos, e ao longo de toda a nosa vida. O que hai é que adaptar esta educación, obviamente, á etapa educativa. E de feito, pareceme unha cosa moi moi importante en primaria é a educación para prevenir o abuso sexual, que un de cada cinco nenos sufre abuso sexual no noso país, que é unha cifra bestial, sí. E moitas veces é dentro do ámbito familiar. E isto, pois, por exemplo, e tamén as propias ampas deberían xestionar eso. Dende pequenos aos nenos elles di, dalle un bico a Pepito para que te dé este caramelo, e non quero. Pois, pero dalle un bico que non te dá caramelo. Que se lle está vendendo a ese neno? Que para conseguir ese producto, sí, ten que facer unha conducta afectiva que non desexa, non? Entón, hai que educar aos nenos para saber detectar que conductas son normais, que condutas non son normais, e o dereito a decir no, que eso non se traballa para nada. É moi importante traballarlo en dos colexios porque moitas veces tamén pode ser o foco do problema no ámbito familiar e tamén hai que darlle ferramentas ao profesorado de detección de estas situacións. E despois, bueno, pois eso, o que se quere poñer no currículo de primaria, o coñecemento do propio corpo, e despois, pois, en etapas secundarias é importantísimo contrarrestar o efecto da pornografía, que xa comeza pois, a partir dos 12 anos, é un 70%... Os 8 anos, agora. Sí, hai algúns que dos 8 anos. As estadísticas detectan que aos 8 anos hai un primer... Hai algúns, claro, pero de consumo xa habitual, sí, a partir dos 12. Bueno, claro, tamén, pois eso, en primaria, obviamente o que habería que facer é tamén educar as familias para que non lle desen dispositivos, sí, sin control os nenos que podan atopar calquer cosa. E bueno, máis ou menos. En relación ao que dicía Sara, efectivamente, aí, cando se falaba de introducir no currículum a educación afectivo-sexual, moita xente dicía que lle imos enseñar aos nenos prácticas sexuais, pero é que os nenos aprenden a través de internet, o que fan é mal aprendelas, non ese sexo violento que aparece en redes sociais, en pornografía, o que hai que facer a través da educación é contrarrestar ese tipo de sexualidade que ven de falta de respeto hacia outra, claro, hacia outra persoa. A falta de empatía e as relacións de poder. Claro. E no caso das nenas é ainda máis importante, porque as nenas se les estimula moito máis a ser riquiñas, a ser cariñosas, sí, a dar biquiños. É un aspecto da nosa personalidade que a non se nos estimula, mentre que os nenos, bueno, un pouco cardo, non pasa nada, non dou bico, non tengo caramelo, ao final dáselle igual. Esta cuestión é moi importante, ¿no? Porque así ocurre o que ocurre, realmente. ¿No? E respecto do tema da pasta, ¿no? Porque aquí estamos falando de diñeiro. Sí, sí, porque a razón creo que foi financiera, económica. Sempre estamos falando de diñeiro, sí, tamén sí, coa educación afectivo-sexual e os recursos que hai que dispoñer para formar, etc. etc. Claro, eu penso, si realmente se fai que somente sean beneficiarias deste IBE reducido, hiperreducido, determinados colectivos, non será máis caro identificar esos colectivos que facerles un carné ou algo, isto que é? O sea, a ver... É absurdo, mais, sí, claro, e ademais é absurdo, claro, tú sí tes dereito, o sea, en que momento eu teño que facer os papeles para que xa ese mes poda comprar, hombre, por favor, sí,
eso son chorradas, y o que estamos falando, claro, sí. Estamos falando entonces de que, bueno, pues hay que facer as contas de tal maneira que entren eses millóns, que seguramente se poden sacar de algún sitio. Seguro. Moito menos necesario. Cuestión de prioridades. E a visibilización. A mí nesta lei o que máis me agrada é precisamente ese salto adiante na visibilización de determinadas cuestións que ainda seguen sendo tabús. Moi tabú. O permiso preparto, que vai ser dende a semana 39, non dende a 36, que tamén o que quería poñer a Unidas Podemos, te foi o acordo que se chegou. Tantas mulleres se acollen a isto, diría. Pois, sinceramente, vou che dicir que vai en función do convenio. É dicir, porque é verdade, isto ao final é un pouco de economía, non? Moitas mulleres, eu penso que a todas nos gusta disfrutar dos embarazos e chegar, vamos a ver, falamos da semana 39, se non me lembro mal, e ata 42, non? Cando estamos falando de 4 semanas na que a muller xa está embarazada, efectivamente, ao final do embarazo, moitísimas de nos temos unha xilidade normal, pero hai outras que non, non? Entón, bueno, un pouco se trata da saúde laboral das mulleres. A ningún home deportista que tenga unha lesión se lle ocurre decirse en que este curado de todo que vaya a que se incorpore ao seu posto de traballo. Non, tes un esguince, xa tes casi curado, incorpórate. Non, pois un pouco se... Estamos falando, en definitiva, da saúde desa criatura tamén. Cando se fala de proteser tanto a vida e de toda esta cosa, ¿no? Del pro vida, bueno, fagamos algo pola vida tamén, que é importante. O tema tamén toca esta lei dos ventres de aluguer, que di que considera como unha forma de violencia contra a muller, que se vai perseguir, prohibición de campañas, incluso sancións a aquelas parellas que recurran ao estranxeiro para encontrar a unha muller que alugue o seu vientre. Como ves este aspecto, Sara? Pois creo que neste aspecto finalmente tamén recularon e quitaron o de perseguir as parellas. Finalmente, deixaron o de prohibir a publicidade, non? Sí. Pero, bueno, é que é unha práctica que está prohibida neste país e non pode ser que ti cometas unha ilegalidade en outro país e venga unha pa aquí, resiste, xa está todo perfecto, non? Bueno, o Tribunal Constitucional, o Tribunal Supremo foi, dixo que a xestación por prostitución vulnera os dereitos fundamentais recollidos na Constitución e nos convenios internacionais sobre os dereitos humanos e que un dano ao interés superior do menor e explotación da muller, que ambos son tratados como xeto. Isto foi unha sentencia, bueno, bastante importante, porque últimamente estamos así como con xente que di que é un dereito. De feito, a ministra, moitos periodistas se preguntaron que se había dereito ao aborto, por que non había dereito a xestación subrogada, se ambos son dereitos da muller a decidir sobre o seu corpo, que isto que utilizan todo o día, non? O dereito a decidir sobre o seu corpo. Non se pode comparar un aborto cunha xestación subrogada que atenta completamente contra os dereitos tanto da muller como do bebé que nace, non? Os contratos son brutais. Xa antes de iniciar a xestación non pode arrepentirse, non pode querer manter a criatura e controlan absolutamente todos os aspectos da súa vida. O que pode comer, a súa actividade sexual, se pode viaxar, canto se pode mover, que exercicios ten que facer, que medicinas pode tomar, incluso poden obrigar a abortar se o neno pois, ten algún tipo de problemática e se a muller, por exemplo, en algúns dos contratos, se a muller entra en morte cerebral, as persoas compradoras do bebé, porque non teñen outro nome de compradores, teñen dereito a decidir sobre a vida da muller, cando desconectala. Poden dicir, bueno, que esta muller se manteña en morte cerebral ata que o embarazo chegue a término e despois desconectar. Descoñecía todo isto, verdad, Deixate con mal corpo. Claro, eso de dereito a decidir sobre o seu corpo que non existe. Estás firmando un contrato no que renuncias a ti mesma, non? Si, pasou cando iniciouse a guerra en Ucrania, como as familias aquí lamentándose aí, esas mulleres que iban a darme o meu bebé... E eses nenos que estiveron, que non eran de ninguén, non tiñan... O sea, as criaturas que nacen, según a norma xurídica, xa pertenecen a unha sociedade, a un país. O sea, son cidadás, son suxeitos de dereitos. Esas criaturas non eran. Tan indefinición, non? Claro, tanto defensa da vida e tal, e como caímos
en esas tremendas contradicións e onde o que realmente estamos defendendo é o libre mercado no seu aspecto máis brutal, ¿no? Máis brutal. Convertir os seres humanos en obxetos. E identificar que unha muller e o seu útero non teñen nada que ver. O sea, que dentro temos como unha especie de... De fábrica, non? Sí, de vasilla, ¿no? En donde se pode intervir, pero que a noso corpo, o noso espírito, o resto de nós, non ten nada que ver con eso que está pasando aí. E iso é tremendo, non? E solo se fai ou por unha xenerosidade moi grande que poidas ter. Existen países onde a legislación permite ese tipo de procedimentos de reproducción asistida, vamos a chamar, ¿no? De reproducción, nos que alguén con completa xenerosidade e altruismo o fai. Estamos falando probablemente de irmáns, de amigas, de persoas que realmente están implicadas e que probablemente teñan unha relación non precisamente de contrato mercantil, dese tipo de contratos mercantis brutais aos que se referiu Sara, sino que se trata efectivamente que non hai ningún tipo de transacción ni beneficio. E onde se preservan os dereitos da naixestante. Efectivamente. Finalmente. Onde finalmente se preservan os dereitos da naixestante. Porque enténdese que a que definitivamente, finalmente, cando todo ese proceso chega a término, vai decidir. Aquí estamos falando de unha cousa tremendamente brutal, que é falar do dereito que temos a ser pais e nais. Non temos ningún dereito. Non hai ningún dereito en ese sentido reconhecido. Non, eso non existe. E entón, en España, que ocurría? Que pola vía da lei, non, pero pola vía de un, creo que un decreto administrativo, un resquicio, se permitía que esas criaturas entraran, un resquicio legal, permitíase que esas criaturas foran formalizadas, o seu estatuto xurídico, en España. E iso non sei se se vai tocar. A todo isto a lei ainda vai seguir prazos, debates, ainda vai ir ao Senado, tal, tal, o sea, vai... Sí, es que por este punto Ciudadanos se iba a alegar. Claro, claro. Que é iso, a mercantilización da muller. E logo, non podemos perder de vista que esas mulleres que acceden son mulleres totalmente vulnerables, non? Que aí... Desaparece esa boa vontade que pode haber nalgúns países, que é verdade, que a muller, de feito, había un programa na televisión fai un tempo sobre iso, pero a muller en moitísimas ocasións decidía quedarse ca criatura, pero era unha decisión que tiña. Un dereito que presenta. Claro, sí, sí. Que iso durante 9 meses, as mulleres que son vientres de alquiler, perden todo a poder de decisión, o sea, como convirtese nunha máquina, e como vai sonar fatal, pero como un microondas, non? Un pouco onde... Totalmente, o sea, desde o punto de vista do concepto da alienación, un pode estar alienado, unha persoa pode estar alienada respecto ao traballo que fai, respecto da vida que leva, en moitos aspectos, pero isto é como unha especie de suprema alienación, alienación de unha mesma, porque somos un... Todo non somos unha unidade, non nos podemos diseccionar ou separar. O que está pasando no noso ventre ten que ver coas nosas hormonas, ten que ver coa nosa cabeza, ten que ver coa noso estado de ánimo, ten que ver con un montón de cousas. Bueno, polo que escoito, creo que estáis todas máis ou menos satisfeitas con esta lei. Bueno, a ver como queda finalmente, pero bueno, e a ver como efectivamente se implementan as cousas despois, por o que falábamos en principio. Hai que dotar economicamente, porque, bueno, as leyes custan, que iso tamén é unha pata importante. Claro, unha lei sin orzamento e sin dotación é un papel mollado. Xa para rematar, estamos aí nos instantes finais e como estades todas tamén relacionadas co ámbito educativo, xa o comentamos, pero os datos que xeron recentemente, os menores de 18 anos son o grupo de idade no que máis crece a violencia machista, hai máis agresores e máis víctimas, creceu o número de víctimas nun 28,6% o ano pasado, son datos do Instituto Nacional de Estadística. Contra isto que se pode facer? Porque cada vez vamos a peor. Educación, formación do profesorado, educación en todas as etapas educativas. Eu penso que a educación sempre é un pouco... Pero se está facendo ou non? Porque... Penso que falta moito para avanzar. Algo se está facendo, pero falta moito, moito por avanzar. En todo o sistema educativo. Porque hai centros educativos que apostan moito e outros que non apostan tanto. Entón, bueno, ten que ser algo común en todos os centros educativos. E algo máis alá, é dicir, estas cousas non suceden porque si, de pronto non nos convertimos en seres violentos da nada. Levábamos uns anos avanzando e agora temos un retroceso. E ese retroceso ten que ver con retrocesos ideolóxicos e políticos que se están producindo. Se están legitimando, se están normalizando este tipo de comportamentos. Non só
digamos, no discurso pornográfico, que es muy importante, porque ese discurso, es todo un discurso de relación entre hombres y mujeres, un discurso que normaliza a violencia sobre las mujeres y las convierte en objetos. No nos vamos a extender, esto necesitaría. Sí, sí. Pero ese discurso que está ahí, está permanente en nuestros móviles y en los móviles de las criaturas, luego ven avalado por ciertos discursos que, por ejemplo, negan que hay existencia de violencia de género, que están legitimando ese mismo ejercicio violento. Es decir, yo creo que estamos en un momento en que esto está pasando por algo, y está pasando por un conjunto de cosas. Entonces, claro que los centros educativos... A mí, como pertenezco al sistema, y ti supongo que también, y ti estás en CERN, siempre parece que a escuela tenga responsabilidad de todo. Si hay calles, a escuela. Si se conduce mal, a escuela. A ver, a escuela puede hacer muchas cosas, pero tampoco es a panacea para todo. A escuela tenga sus responsabilidades y las tiene que asumir. Y en ese sentido, tengas que asumir desde arriba abajo, no solo los centros educativos. O que decía Iria, hay que dotar, hay que tener una ley paraguas que garante también los derechos del personal docente para contar estos discursos, ¿no? Porque si no, estás vendida, o sea, no he todo dado, ¿no? Porque te estás metiendo en cuestiones que para algunas familias pueden ser cuestiones críticas, ¿no? En ese sentido. O sea, que yo creo que hay que en ese sentido hay que hacerlo, pero también hay que poner otras medidas que tengan que ver con la cultura xeral de la sociedad. Esos procesos educativos tienen que involucrar a las familias, porque también sí, en unas familias tampoco estamos educadas. Y además tienen que ver con todo que es la cultura audiovisual, por ejemplo, ¿no? O sea, esto hay que darle una voltiña, porque las criaturas deberían estar recibiendo muchos más modelos, precisamente en positivo, de respeto y de igualdad y de empatía y de valorar a los demás con su diversidad y a su diferencia. Y todo esto, bueno, pues yo creo que ainda deja bastante que desear. Estou totalmente de acordo co que comenta Amada, é unha educación da sociedade en xeral, ¿no? E a terminoloxía e a ideoloxía tamén é importante, porque lle chamamos violencia machista, porque realmente é un problema de violencia hacia as mulleres, non? E porque non há lugar a outro tipo de terminoloxía, porque o problema é que a violencia é contra as mulleres. Porque se basea nunha estrutura de dominación efectivamente. Histórica, sí. Ancestral. Sara? Pois eu estou de acordo completamente co que di Amada, porque eso ten que ser tanto dentro da escola como a nivel xeral socialmente, ¿no? Porque, sobre todo nesta franxa de idade, como comentei no anterior debate, as redes sociais creo que teñen unha potencia moi grande, sobre todo porque como funcionan, por exemplo, os propios algoritmos, ¿no? Unha persoa en YouTube que vexa un vídeo de contenido machista, un youtuber machista, va a recibir recomendacións todo o rato deste Pero individuo. Pero cada vez hai máis deses tipo, que se están mollando nestes temas. Claro, entón recibe... Ten un feed aí de YouTube de todo machistas, dicindolle todo o rato ideas tóxicas, e ao final isto vai... Vai calando. Son bucles de confirmación. Sí, claro. Pues es difícil pelear contra YouTube, ¿Sí? Twitch, ¿sí? Eso sí que es una batalla complicada, Portas ao campo, no se puede por ahora. Pero é a formación dos individuos que rexeitan ese tipo de cosas, claro. Y teñen que ter argumentos para rexeitalo. Y realmente ese é o reto da escola. Podemos saber máis ou menos facer raíces cuadradas, ou podemos saber cantos reyes, non sei que, pero é moi importante ter as ferramentas necesarias para a vida. Isto é fundamental. Ter argumentos, ter unha educación realmente sólida neses aspectos. Pues Amada, Iria y Sara, gracias a las tres por estaros aquí con nos, debatir sobre esta ley, creo que tratamos casi todo, al final. Así que bueno, pues a ver en qué queda finalmente después de toda esa tramitación parlamentaria y que se llegue a su aprobación definitiva. Gracias a las tres, hasta la próxima, todo un placer. Volvemos la semana que viene aquí en este Viva Debate. Thank you.